Non hai rianxeiro ilustre que non apareza representado neste orixinal Belén feito a ganchillo, un rianxo en miniatura que realiza un percorrido polos lugares máis enlleiros da vila, poboados por mariñeiros, redeiras, emigrantes, escritores e músicos. Pola banda da lá de atrás é a placiña, ou a casa onde están os remos, que lle chama a Casa dos Remos. Ben vindo hacia diante, bueno, está o cruceiro, está a redeira que está bueno, a coser as redes. Está Lela que marcha para a Argentina, hai un cubano que se ven de volta para aquí, están os escritores de Rianxeira, están os nenos xogando na calle, como se xogaba antigamente, os porcos que tamén andaban pola calle adiante, e bueno, vindo máis para acá, pois, atopámonos ca irmán de Rafael ou de Castelao, que vai para a misa, co seu velo como se levaba antigamente, con o seu rosario na man. Entón, despois temos aos ilustres que están tocando os chiquitos, está Manuel Antonio, está Castelao, está Dieste, bueno, están ali. Detrás destas obras de arte están as mans das mulleres que integran a Asociación Ondiñas Mainas, que dedican horas e horas de paciente traballo á elaboración deste nacemento, que incorpora elementos moi singulares da cultura mariñeira, como o propio Portal de Belén dentro dunha nasa ou os reis a bordo da Manuela. Os Rosales tocando, unha señora vendendo rosquillas, unha parexa xa vedes que están bailando. Despois temos o portal que nos pareceu original metelo dentro de algo tradicional do mar. Este Belén que pode visitarse no Cuartel Vello é tan só a punta de lanza do arduo traballo que realiza esta asociación. O seu principal obxectivo é manter vivos os labores artesanais, como a calceta, o ganchillo ou mesmo a arte de coser redes, polo que imparten cursos durante todo o ano.